que leva inherente o humanismo. Humanismo, pois aí hai varias variantes de humanismo, pero vamos deixar solo en humanismo. O humanismo é aquel que ten unha especial preocupación por os demais. Centra a súa actividade nas persoas. Eso mellor o que quere dicir é que en San Juan de Río o que hai é moito humanismo transmitido de pais a fillos de generación en generación que topan na profesión médica a máxima expresión do humanismo. E pode ser así, porque ser médico é entregarse non só a curar unha enfermedade, sino a ser o confesor de moitos problemas, esa mão que te axuda nos momentos máis difíciles. E ser médicos, médicas e traballadores que siguen facendo o seu traballo pese a que os agreden.